Ourense tiña unha débeda pendiente con Luis González Seara e desde esta fin de semana unha placa colocada na casa familiar de Loureiro en San Pedro da Mezquita na Merca lembra o político, sociólogo, catedrático e xornalista. Non era a primeira homenaxe que se lle rendía en Madrid en tono a súa memoria celebrouse un dos in memoria máis multitudinarios que se recordan na academia a que el pertenceu. Pero este quizáis sexa o máis especial xa que o seu redor reuníronse familiares, amigos e veciños. Todo aquel que tivo a sorte de compartir algún momento con el defineo como un home bo e xeneroso, que a pesares de ter chegado máis alto na política, nunca esqueceu as súas raíces. A profesión dos seus pais mestres permitiulle empezar a falar primeiro en galego e despois en portugués, grazas aos libros que mercaban o outro lado da raia. Coincidindo co segundo cabo dano, o Concello da Merca quixo recordar o seu ilustre veciño cun acto que se sumou tamén o Concello de Muiños, xa que os seus pais foron durante moitos anos profesores na pequena escola de Requea Segundo Mil. Entre os múltiples agradecementos, o ter promovido a declaración da Igrexa Románica da Mezquita como ben de interés cultural.